Bueno, estamos a punto de pechar o acto ca descoberta da placa, pero antes, xa como última intervención pola parte miña, un pouco como conductor do acto, quero agradecervos a todas e a todas acompañarnos neste momento, porque é fundamental. E tamén ás persoas que representades, a organizacións políticas e, digamos, sociales que nos dade respaldo. Permitide os que sodes concelleiros, concelleiras e cargos a outro nivel, que os simplifiquen en tres persoas que ocupan nestes momentos representación institucional no ámbito parlamentario e concretamente ese agradecimento á persona de Paloma Castro, diputada do Partido Socialista no Parlamento Galego, que está aquí acompañándonos, a de Monse Prado, tamén diputada do Bloque Nacionalista Galego e incluso vicepresidenta actualmente do Parlamento Galego, que agora tivo que marcharse por obrigas, e Antón Gómez Reino, que como sabedes é, digamos, diputado no Congreso dos Deputados en Madrid por a coalición de Unidas Podemos. Por tanto, en vosos tres expreso o agradecimento de Iniciativa Galega pola Memoria a todas e a todos os que tides cargos institucionales, pero sobre todo ese grande agradecimento ás persoas que estades aquí. E agora, si podedes me aplaudir se queredes, pero en realidad non é para mí un aplauso, senón para a persoa que vai a falar, porque antes de fazer a descoberta final, que logo Margarita fará un chamamento a familiares representativos, parécenos que como eso despois xa vai a ser un toque, digamos, de participación así, de publicidade masiva, é o momento en que deixemos esa palabra institucional, que neste caso tamén é familiar, na voz de Carlos Iglesias, alcalde da Illa de Arousa, que quen vai a poñer remate a esta parte do acto que logo, digo, concluirá xa ca descoberta da placa. Carlos, por favor.